Vídeo desde o alto da Victoikirke. Estes son as casiñas vikingas que están aí abaixo. Todo por aquí. O Museo do Pueblo Vikingo está pechado, pero está as casiñas todas por aquí reconstruídas. E todo andando para lá, bueno, chegase a Victoi, a bahía na que estuve onte. Esta é a iglesia. Pero ahora vou ir a gravar a outra iglesia vikinga que está ali abaixo. Vou dar unha volta aquí alrededor a ver que hai, como é principios de abril as florecillas ainda non asomaron. Isto en un par de semanas xa está en flor moitísima, xente facendo hiking, pero moitísima. Vamos a ver aquí alrededor. Tremendo campanario que se ve desde abaixo. Victoikirke. Isto é o que hai na volta desta península de Victoi. Aí está a outra parte do museo. Vamos a sacar unha foto a esta torre